que se fagan plans de regeneración de todas as rías para intentar aumentar a produtividade das mismas, que se eliminen os partidos que siguen existindo, que se mellore a calidad, a capacidade das depuradoras en todas as rías, e que se poñan donde falten, que cando existen catástrofes que fan que, que as campañas marisqueiras se pechen, que respalden o setor do mar. Nos non vivimos de resultados electorales, nos vivimos do mar e se o mar se acaba, os mariñeiros desaparecen e desaparece o peixe e o marisco das nosas plazas e dos nosos platos. Necesitamos unha aposta máis firme polo setor do mar. E estaremos aquí non hoxe, seguiremos estando, goberne quen goberne, en período electoral ou sin ser período electoral, sempre que teñamos oportunidade de que se nos poda ver e escoitar.